Estamos aquí nun curso que vai dar don Kevin Carrete Blandón, un curso que vai nos dar de buxaina, a típica buxaina que se leva xogado nosos avós en Galicia moito tempo. Explícanos, Kevin, como se xoga a buxaina? Explícanos, Kevin, como se xoga aí a buxaina, veña. Primeiro, hai que facer un nudiño arriba. Hai que enroscarlle desde a punta hasta onde chega o cordón, pero se non che sale así, teñe que dar así. Vale, explícanos aí prácticamente, fai rodar aí unha buxaina, don Kevin. A ver, deixanos ver. Vale, agora, como pelearías con outra rapidamente antes de que acabe? Se se chegan a tocar, pelexaríanse, claro, verdade? Podería meter unha terceira? A ver, como fais? Moi ben. Moi ben. Bueno, esta clase antes saíulle moito mellor, xa que petaron unhas cas outras. Vamos a ver se lle sai agora. Moi ben. Traia para onde as outras, moi ben. É un auténtico artista da buxaina xa. Isto é unha mostra. Bueno, o balde dos cochos aí non pinta nada. Pero esa é unha mostra. Kevin, explica que hai que facer para xogar ben a buxaina. Pois a clase hai que entrenar moito. Hai que entrenar moito, é como con todo, verdade? Vale, pois xa chegou de clase mostrativa.